Olá, buenos días. Queremos darvos a benvida á terceira mostra do Entroido. Que viva o Entroido! Ti escoitas algo? Non escoita nada, Que viva o Entroido! Eu son Víctor Sanabria e son das Palmas de Gran Canaria. Eu son Francesca Leocadio e son da República Dominicana. Podemos mirar, vestir a un galán ou a unha madama aproximadamente leva casi unha hora, vestilo totalmente. Entonces hai que madrugar moito. Pas 9 da mañán estar listos e poder arrancar outra vez de recorrido. Así, sábado, domingo, lunes e martes.
Eu empecéi, o primeiro ano de ir ao Entroido, debía ter sobre 11, 12 anos, a primeira vez que fun ao Entroido xa. E despois, bueno, despois se fun indo, despois fun de primeiro fun de blanco, despois fun de galán, e bueno, e agora pois son presidente, e debido a que todos na directiva somos o máis maior son eu, todos somos xente xoven, todos somos tal, no momento que hai unha necesidade, incluso nos podemos vestir e bailar cos rapaces. O exemplo de Lito, que é o noso vicepresidente, hoxe facía falta un galán, e como temos toda a indumentaria, sabemos os bailes, pois non temos inconveniente. Aí, para ti. Cando... Antiguamente as madamas levaban ouro de verdade e a pedrería era de verdade. Acompañándoos polas casas, o sea, os galáns e madamas van bailando polas casas do todo o pobo, e antes levaban ouro de verdade. Acompañando detrás iban os vellos, que son os que coidan o galo, o mártir de Entruido. Iban coa cara tapada e tamén ocupábanse de defender as madamas de que os asaltantes naquela época non os asaltasen e non lle roubasen ouro.
bueno, o martes de Intruida, o día grande, faise, bueno, entramos nós bailando, despois faise unha corrida, faise a corrida do galo, que primeiro é o galo no río, que trata sobre ir andando sobre unha vara de eucalipto, que iso, bueno, escorrega bastante, ao final os participantes acaban caendo a agua. E o que consigue tocarlle ao galo que está colgado nunha vara, dámoslle unha recompensa económica e regalámoslle tamén un galo. It doesn't.
Action.